A línea da... Ora é unha pasta moi forte. Pois realmente porque se pecha aí un ciclo de esplendor do reino de Galiza, non? É unha confrontación entre que sería a nobreza galega, os concellos galegos, fronte unha nobreza castellana. É realmente a sustitución da clase dirixente galega por nobreza estranxeira, castellana e francesa. E ao mesmo tempo, ese 1371, esa derrota militar da Galiza, pois comeza a conquista da Galiza, que este é un sintagma que eu penso que é moi positivo comprender, que existiu esta conquista militar da Galiza e a introdución do castelán na Galiza, porque a nova clase dirixente castelá que vai ocupar a Galiza, tanto o bispado como a nobreza laica, o adiantado maior de Galiza vai ser castelán, e durante todo o tempo até hoxe, non? A clase dirixente na Galiza continúa a ser castelán. Pois é importante facer esta lectura da dominación de Galiza, non? Esa historia da dominación de Galiza, porque na medida en que comprendemos que Galiza está a ser dominada, tamén podemos comprender que podemos escribir a emancipación de Galiza, non? Eu, por iso penso que esta ten unha forza simbólica moi forte o de Porto de Boix, a batalla de Porto de Boix. Xoana de Castro, que resulta que estaba casada co rei